Tal e como estaba previsto, o Goberno Municipal de Ribeira sacou adiante o seu proxecto de orzamentos nunha sesión extraordinaria celebrada o pasado mércores. Estamos ante uns orzamentos que empezan a responder maioritariamente ás demandas da veciñanza, cambian o paradigma que existía ata este momento, onde os grandes investimentos que se facían eran en grandes obras e comezan xa a atender as prioridades que nos demandan os veciños e veciñas conforme nos estiveron informando das súas suxestións ao longo dos últimos meses. Os populares abstivéronse na votación, posto que a pesar das discrepancias en relación ao estado das contas, insisten en que a proposta do Executivo coincide case na súa totalidade cos orzamentos que o PP levou a pleno ata en 3 ocasións. Vostedes, señores do Goberno, enganaron aos ribeirenses, vostedes hoxe recoñecen aquí con este documento que non é que non lle gustasen as contas, o que non lle gustaba era o partido que presentaba esas contas. Con tal de ir contra o Partido Popular, vostedes iban contra o pueblo de Ribeira nun momento de inflación galopante en a que se precisaban adecuar as contas ao momento actual. Non querían aprobar os orzamentos do Partido Popular, señor Pérez Barral, pero dende logo que ahora se abrazan totalmente os orzamentos do Partido Barbanza Independiente, que resulta que son os mesmos que do Partido Popular. Malea que as contas non reflexan un alto nivel de endebedamento, dende o Goberno destacan a tendencia á alza para asumir a amortización dos créditos que aínda están en período de carencia, as facturas pendentes de pago ou a achega municipal aos proxectos subvencionados por outras administracións, como por exemplo o auditorio. Poderamos pensar que ese capítulo dedicado en este momento á débeda pública é moi baixo, pero o certo é que non hai máis que ir ao documento onde se calcula ese nivel de endebedamento e podemos xogar cos porcentaxes o que queiramos, pero a realidade é que facendo un cálculo da anualidade teórica de amortización e de intereses ca simulación do tipo establecido neste momento, estaríamos en 1.683.000 euros ao ano. É dicir, non son cuantías menores, nin é unha cuantía que nada teña que ver co que estamos tendo en este momento en riba da mesa, que pouco máis é dos 700.000 euros de amortización. Entonces, isto o que nos van a indicar é que vamos a ter comprometido parte dos recursos municipais en anos futuros adicados ao cumprimento das obrigas. Ademais das contas, durante a sesión aprobouse por unanimidade a solicitude dun crédito libre de intereses ao Fondo de Cooperación do Instituto Galego de Vivenda e Solo para executar a futura biblioteca municipal.